que tal? Boas noites, Galicia Noticias. Nas parroquias de Cañotas seguimos a pista dun asasino despiadado, un animal buscado polas autoridades e que pagará polo seu crime. Estamos en Boiro, comarca do Barbanza. Desde a semana pasada nas parroquias de Cañotas seguimos a pista do raposo asasino de Conchita, a galiña máis famosa de Galicia. Están o vendo nas súas pantallas. Aquí, en Boiro, Margarita Díaz te contactou con nós porque viu o raposo na rúa Dereitos Humanos. Hombre, claro, o raposo vino por aquí pasear tranquilamente. Hasta miraba para a cámara e todo. Podemos afirmar que é o asesino de Conchita? A ver se vai a ser, porque gordo está, Non se preocupen, en calquera caso manterémolos informados. Iso sí, manteñan tanto as súas ovellas como as súas galiñas en lugares seguros. As velutinas traen de cabeza aos veciños da parroquia de Cures. Parece ser que a súa actividade foi especialmente intensa este ano con moitos máis niños. Pacucho loitou contra elas como puido. Centos e miles de velutinos. Medo, eu non yo teño, pero bueno. Hai a que lle morde ou a que lle pican, outros non. Aquí a mí nunca me picou ninguna. É porque debes ter mala sangre. Bueno, a mí eu teño sangre boa, sangre de carracho teño eu. Deberían amañar ese problema coas velutinas. Por último, 3 gatiños buscan fogar. Sonia de Sandrenzo ten 3 e quere que a xente os adopte e os leve para a casa porque non pode coidar de todos. Eran 4 irmáns e un saleu adoptado e ahora quedan estes 3. Ai, Dios, que feitiños era. Si puidese xa os levaba eu para a casa. Bueno, pechamos este informativo parroquial cun refrán popular. Se as patacas non colleches en outono, has pasar máis fame que un mono.